Primeiro a orella, logo outra perversión, ollos fechados. Se ruega cerrar los ojos. O ollo do morto aberto fixo fechar os ollos do morto, os que fican para ti no fondo do cadro. Fecha os teus ollos tamén. Seguridade, és vivo ou morto. Quen és? Tragar, ollar, todo comeza no cabal, a boca chea. Un pintor que ponía as propias cores. Maruja dispuña a súa merda continuo de calígrafo zen, coprofasia, postura pouco agradable a do amante coprófago, suxa, táctil, fedorenta, apalpable, bruído pouco nobre, o home da rúa diante dunha pintura. Eu podería facer o mesmo. A fotocopia non é un motor de historia. A historia da historia